Cando era pequena, pois, e dicirnos que morrera, que mataron a miña nai, os obreros. Bueno, sí, polos foros, non se sabe porque era apellido dos foros. A muller que acaban de escoitar era unha meniña no 1922, cando a Garda Civil matou a súa nai e a outros dous veciños aquí no lugar de Sobredo, no concello de Tui. Os feitos producíronse cando uns 2000 labregos intentaban impedir o embargo contra un veciño que se negaba a pagar o foro. Este monumento está adicado a aqueles mártires. Eles simbolizan esa loita secular dos campesiños galegos por facerse coa propiedade da terra. Diso é do que imos falar neste capítulo de Historias de Galicia, dos propietarios da terra e dos que a traballaron. Estamos na Limia, unha terra que ten no cultivo da pataca unha das bases máis importantes da súa economía. As patacas da Limia bótanse nuns terreos que ata hai 50 anos eran o fondo da lagoa de Antela. Este é o aspecto que tiña a lagoa de Antela antes de ser disecada. De toda a terra agrícola que existe en Galicia, seguramente esta sexa a única que tivo sempre como propietarios os labregos que a traballaron. Non é o caso dos protagonistas da nosa primeira historia de hoxe. Este é o mosteiro de San Clodio do Ribeiro. A Igrexa, a través dos mosteiros, foi a gran propietaria da terra en Galicia desde comezos da Idade Media ata as desamortizacións do século XIX. Para salvaren as súas almas, os reis e os nobres fixéronlles inmensas doazóns de terra aos mosteiros e á Igrexa. Estes cenobios convertéronse en donos e colonizadores de enormes extensións agrícolas que lle las cedían a campesiños para que as traballasen a cambio dunha renda, valéndose dun contrato agrario de cesión de terra de moi longa duración, o foro. Estes son Álvaro de Camba e a súa muller Leonor García. Acaban de casar e, como a maioría dos matrimonios novos, queren establecerse pola súa conta. Veñen da parroquia de San Miguel de Levosende e diríxense ao mosteiro de San Clodio do Ribeiro. Álvaro era escudeiro do conde de Ribadavia, pero obtivo del o permiso para casar e formar a súa familia. Álvaro e Leonor queren traballar un dos casares que son propiedade do mosteiro, o Casar da Ribeira. Estamos na provincia de Ourense, no concello de Leiro, na parroquia de San Miguel de Levosende, concretamente no lugar de Ribeira. Aquí estaban as terras e a casa que os monxes do mosteiro de San Clodio lle arrendaron a Álvaro e Leonor o 28 de marzo de 1428. Fixémonos nas obrigas que lles impoñía aquel contrato de foro. Álvaro e Leonor xa coñecen as condicións que veñen impoñendo os monxes para arrendar as terras do mosteiro mediante un contrato foral. Eles xa non van ter que prestar servidume ao dono das terras como fixeran os seus antepasados. Vanlle ter que pagar ao mosteiro de San Clodio como renda unha parte da colleita anual, pero a cambio o contrato que van asinar outórgalles o dereito a traballar e a vivir nesa terra a eles e aos seus descendentes durante 3 xeracións. Esta era a fórmula que utilizaban os mosteiros para fixar poboación no territorio e garantir rendas e melloras agrícolas. No mosteiro xa está todo disposto para que o notario Álvaro de Dacón lles lea ás partes o contrato foral. A representación do mosteiro está encabezada polo abade Álvaro Fernández, o prior Frei Rodrigo e outros dous monxes que actúan como testemuñas. No documento establécese que o mosteiro de San Clodio do Ribeiro de Avia lles outorga a Álvaro e a Leonor para toda a súa vida e para a vida de 3 sucesores deles os casares da Ribeira. Eses casares cédenllelos en foro coas súas viñas, herdades, soutos e leiras. Entre as condicións que lles impón o mosteiro está a de converter en viña os terreos que agora están a monte nun prazo máximo de 5 anos. Das viñas que xa están agora producindo, Álvaro e Leonor teránlles que pagar a cuarta parte do viño ou das uvas que colleiten, e das cepas que planten novas onde agora hai monte, tanto eles como o seu fillo vanlles ter que pagar só a sexta parte da colleita. Estamos na sancristía da Catedral de Ourense. No arquivo desta catedral está guardado este documento polo que o mosteiro de San Clodio lle concedeu en foro o Casar da Ribeira a Álvaro de Camba e Leonor García en 1428. Nel están especificadas todas as rendas que o matrimonio tiña que pagar, entre as que estaba o dezmo a Deus. Iso significa que, ademais da cuarta parte do viño, tamén lle tiñan que entregar unha décima parte de todo o que produciran. Pero, ademais de cobrar rendas, cal foi a función dos mosteiros galegos na xestión da terra? A maior contribución dos mosteiros á agricultura foi poñer a producir enormes extensións de terra que estaban a monte valéndose do foro. O foro, como forma de xestión da propiedade agraria, ten a súa orixe nas relacións de servidume da sociedade feudal. A terra era propiedade do señor e os que a traballaban eran os seus servos. A aparición do foro nos séculos XI e XII significou un avance naquela relación de servidume. Os campesiños servos convertéronse en campesiños foreiros. As obrigas de servidume foron paulatinamente sustituídas polo pagamento dunha renda en especie consistente nunha parte do que produciran. Resumindo, pódese dicir que o foro consolidou ao mesmo tempo o dereito á propiedade da terra e o do campesiño a traballala e sacarlle o maior rendemento posible. Ademais, o foro estimulou a produción, porque o campesiño, canto máis producía, máis lle tiña que pagar ao dono da terra, pero tamén máis lle quedaba para el. Con este dereito e este deber de traballar a terra foi co que chegaron a este lugar de Ribeira os protagonistas da nosa historia despois de asinaren o contrato foral no mosteiro de San Clodio. Álvaro e Leonor van camiño das terras que van traballar o resto das súas vidas. Acompáñaos un monxe do mosteiro para explicarlles como deben cultivar a terra e plantar as cepas novas, como as deben cavar, fertilizar e podar, e, sobre todo, como teñen que coidar as uvas e elaborar o viño, que conforme ás normas do mosteiro debe ser fermentado, puro, sen auga e con bo sabor. No Ribeiro ninguén discute a autoridade e o saber dos monxes de San Clodio no cultivo e na elaboración do viño. Desde o século XII, os monxes do mosteiro de San Clodio foron os grandes impulsores do cultivo do viño na comarca do Ribeiro. Eles trouxeron as vides e plantáronas nas ribeiras do río Avia, nas ladeiras máis oleadas e puxeron a producir terras que quedaran a monte e deshabitadas. O viño necesitábano pros oficios relixiosos, pero tamén para comerciar con el. Pero non só de viño vivían os mosteiros. Nun primeiro momento, os monxes mantíñanse do seu propio traballo nas leiras dos mosteiros. Pero a partir do século XIII, as propiedades destes mosteiros empezaron a medrar de xeito imparable e os monxes, incapaces de cultivalas por si mesmos, tiveron que arrendarllas a quen as puidese traballar a cambio dunha parte da produción. Nas paneiras e nos lagares dos mosteiros galegos entraban cada ano grandes cantidades de produtos agrícolas como pagamento das rendas forais que eran a base da riqueza dos mosteiros. As rendas que recibía un mosteiro como o de Samos non as recibía ningún nobre, salvo o duque de Alba despois de facerse coas das casas de Monterrey, Andrade e Lemos. Os mosteiros obtiveron tan inmensos patrimonios por medio de doazóns e compras. Doábanlles terras os nobres e os reis para asegurar que a súa alma ía ir ao ceo e para formalizar alianzas co clero. Tamén había campesiños propietarios que preferían entregarlle as terras aos mosteiros e pagar unha renda por traballalas antes de arriscarse a que un poderoso lle las quitase e os expulsase delas. O caso é que os mosteiros, como este de Sobrado dos Monxes, viñan apropiándose desde a Idade Media do excedente agrario a través do contrato foral. As rendas que lles pagaban os campesiños permitíanlles estar de obras continuas. Pero a situación a partir do século XVI vai complicarse aínda máis pros labregos, porque non só van ter que manter e enriquecer os mosteiros, senón tamén a unha clase social nova que se vai situar entre os propietarios das terras e os labregos que as traballaban. Falamos da fidalguía, da súa relación coa terra e do que vai tratar a nosa seguinte historia. Estamos en terras da Peroxa, na provincia de Ourense. Esta é a Casa Lagariños. No século XVII era unha das grandes casas fidalgas en Galicia. Inicialmente, as 2/3 partes das terras sobre as que exercía o dominio a casa eran do mosteiro de Celanova e a parte restante era do conde de Ribadavia. Sería un escudeiro deste conde chamado Lopo quen obtivo en foro a totalidade do núcleo orixinal da casa de Lagariños. Cando a comezos do século XVI chegou o escudeiro Lopo Conde á granxa e pousa de Lagariños que lle acababan de conceder en foro, ben sabía que el non ía traballar a terra. A vida que o agardaba pouco ou nada tiña que ver coa que levara 200 anos antes o escudeiro Álvaro de Camba, o protagonista da nosa primeira historia. Álvaro tivo que traballar as terras para pagar a renda, pero a Lopo e a outros servidores do Estado e da Igrexa as leis permitíanlle volver a arrendar esas terras a outros campesiños a uns prezos que podían multiplicar por 4 o que el lle tiña que pagar ao propietario da terra. A diferencia era que, mentres 200 anos antes Álvaro pagaba a renda e vivía co que lle quedaba, Lopo lucrábase subarrendando ou subaforando as terras a varios labregos e non precisaba traballalas directamente. Así foi como os escudeiros pasaron de campesiños foreiros a rendistas e como os descendentes de Lopo se converteron en poucas xeracións nunha liñaxe fidalga rica. Estamos na Casa Fortaleza da Camba, no Concello pontevedrés de Rodeiro. Os Camba foron unha das máis antigas liñaxes fidalgas galegas coa que chegou a emparentar a Casa de Lagariños. Aquí atopáronse os fondos documentais nos que está basada a nosa seguinte historia. Este é Xoán Suárez de Somoza, o neto de Lopo Conde, o que fora escudeiro do Conde de Ribadavia. Recibiu como herdanzas do seu avó e do seu pai un importante dominio sobre as rendas de varios lugares do que xa se coñece como o Partido de Lagariños. Entre eses lugares están Vilaquinte, Fontefiz e Lagariños. Esta é Inés Moure de Prado, a dona de Xoán Suárez de Somoza. Quen a acompaña é o seu pai, Alonso de Moure, rexedor da cidade de Ourense, membro dunha familia de escribanos e dono dun amplio dominio foral sobre terras de Chantada. Entregoulle a Inés como dote de matrimonio o dominio sobre 22 lugares e dous cotos xurisdiccionais na comarca chantadina que se sumaron así ao dominio da Casa de Lagariños. O sogro está moi satisfeito de como Xoán está xestionando os intereses da familia. El adícase a defender e a aumentar as rendas da casa a tempo completo e non se ocupa noutras actividades de tipo político ou burocrático, como fan moitos da súa clase social. Neste libro do catedrático de Historia e presidente do Consello da Cultura Ramón Villares, A propiedade da terra en Galicia, está analizado polo miúdo o chamado reconto e inventario dos documentos existentes nesta Casa de Lagariños, atopado aquí na Casa da Camba, en Rodeiro. O documento orixinal xa non existe, pero nel estaban detallados por anos os ingresos e os dereitos adquiridos pola Casa de Lagariños desde o século XVI ata mediados do século XIX. E tamén se conta como defendeu os intereses da Casa de Lagariños Xoán Suárez de Somoza e como se fixo rico. Nos primeiros 20 anos da súa xestión dedicouse especialmente a obter máis foros para a casa. Onde había un campesiño que lle pagaba unha renda a un mosteiro por traballar unha terra, Xoán Suárez de Somoza conseguía que o mosteiro lle arrendase a el as terras. E despois, el volvía a arrendarllas ao mesmo ou a outros campesiños, a un prezo que podía cuadriplicar o que el lle pagaba o mosteiro. Nos últimos 20 anos dedicouse a mercar terras, sobre todo as que eran propiedade de campesiños en apuros económicos. Despois, el volvía a arrendarllas a un prezo moi alto. Ademais, especulou cos cereais e co viño que os labregos lle pagaban cada ano. Retíñaos para vendérllelos en época de escasez. Xoán Suárez de Somoza pódese considerar un arquetipo de fidalgo enriquecido pola xestión de rendas agrarias. Aqueles fidalgos, como o protagonista da nosa historia, comezaron a utilizar o tratamento de don e a gozar dos privilexios que a sociedade feudal lle concedera á nobreza 3 séculos antes. No canto de Castelos, nos seus dominios comezaron a construir pazos. Pero a paciencia case sempre ten un límite, incluída a dos amansados campesiños cansos de pagarlle rendas, primeiro á igrexa e despois aos fidalgos que construíron pazos como a este. Nas primeiras décadas do século XX souberon organizarse para exixir a fin dos foros. Do prezo que tiveron que pagar para deixar de ser foreiros é do que imos falar na última historia de hoxe. O mantemento do sistema foral en Galicia ata o primeiro cuarto do século XX comezou a chocar coa lóxica económica. Os que viviron durante séculos das rendas agrarias non se preocuparon por mellorar as explotacións. Nas desamortizacións do século XIX, moitas das terras que o Estado lle obrigou á Igrexa a poñer en subasta pública mercáronas fidalgos ou burgueses urbanos que seguiron exercendo como rendistas. En definitiva, a comezos do século XX, a agricultura en Galicia era un sector económico desfasado, cos labregos pagando rendas por traballar a terra e pagándolle impostos ao Estado. Arredor da bandeira da Galicia, cantemos o dereito á libre nova vida. Cantemos o dereito á libre nova vida. Arredor do 1900, o mundo rural galego empezou a esperguizarse e a tomar conciencia de que a cuestión foral só tería solución se os labregos se unían e se movilizaban. Iso foi o que conseguiu o agrarismo. Ese movimento estivo na base das revoltas contra o pagamento dos foros, como ao que se produciu aquí, en Sobredo, no ano 1922. Atendan. Imponse unha repulsa absoluta contra o poder central, chegando ata a revolución. A necesidade de empregar a violencia, o mitin, a subversión da orde, a revolución, nunha palabra. Os nosos campesiños apercibíronse de que a fouce tanto tronza a erva como serve para espantar o capataz, e que a dinamita cústalle máis esmaquizar a pedra viva que os edificios carcomidos. Estas verbas deixounas escritas en 1910 Basilio Álvarez, o cura de Beiro, como programa de actuación do movimento agrarista Acción Galega. En 1921 Basilio Álvarez fundou este xornal, La Zarpa. Este era o órgano de expresión do movimento antiforalista. Nel cóntanse os feitos ocurridos en Tui aquel 26 de novembro de 1922. É a historia dos mártires de Sobredo. Ignacio Gómez e os seus veciños da parroquia de Guillarei volven para as súas casas decididos a non pagar máis os foros. Os temores que tiñan quitáronllelos os oradores que veñen de escoitar no Congreso Agrario de Tui, entre os que estaba o cura ourensán de Beiro, Basilio Álvarez. A idea coa que deixaron Tui está clara. Hai que acabar cos foros e negarse a pagar as rendas é o camiño para chegar a esa meta. Ignacio está ameazado de embargo polo dono das terras, pero sabe que conta co apoio dos seus veciños e das organizacións agrarias para impedir que ese embargo, chegado o momento, se leve a cabo. Na mañá do 27 de novembro de 1922, os funcionarios deste xulgado de Tui saíron acompañados de varios axentes da Garda Civil para executar a orde de embargo contra Ignacio Gómez, o veciño de Sobredo que se negaba a pagar os foros. Cando os funcionarios do xulgado de Tui e a Garda Civil chegaron a Sobredo, estaban agardando por eles uns 2000 veciños armados con fouces e ixadas. Avisáranse tocando as campás das igrexas de varias parroquias á redonda. Por fortuna, temos grabado o recordo da persoa que aquel día tocou as campás desta igrexa de Guillarei sendo un neno. Estaba levantando un hórreo, sabe, en unha parroquia en Paramos, e viñeron uns veciños por ali e dixeron que aquí en Sobredo que estaban desvalijando os foros, que estaban un tendeiro, unha tenda que lle estaban sacando todo. Empezou os veciños a alarmar eso, e que había que tocar as campanas a fogo. E eu subín arriba e toquei as campanas, en Paramos. Había unhas escaleras por fora, e subín arriba e toquei as campanas. Nin se lle pediu permiso a cura nin a nadie. E a xente empezou a acudir, e dixo: "A Sobredo, a Sobredo, a Sobredo", e a xente pois viu toda para cá. Despois dali, vin a Guillarei, a parroquia, outra parroquia que hai en Guillarei, cheguei aquí, pero cando cheguei aquí xa empezaron a tirar a Guardia Civil, a disparar, e ao ver que había un morto ou dous, pois eu tireime por un campo abaixo, e onde había un muro aquí alto, metíme, escondíme debaixo, e as balas viñan por riba, pero eu ali estaba salvo. E pois claro, a terminar eso, eu xa non vin aquí a nada porque dixen eu: "Vaya que volvan a dar outra descarga". E tratei de escapar para casa, xa. Foi así. O 29 de novembro de 1922 recibían sepultura aquí, onde estaba o cemiterio de Guillarei, os dous homes e a muller víctimas dos disparos da Garda Civil. Ela deixaba seis fillos orfos, entre os que estaba a señora que escoitaron ao principio deste capítulo. Os mártires de Sobredo foron descoñecidos para a maioría dos galegos durante décadas. En 1988 celebrouse unha homenaxe en Guillarei na que se lembraron as vítimas e o significado da súa loita. Naquel acto, o catedrático de Historia e presidente da Real Academia Galega, Xosé Ramón Barreiro, apuntaba como indutor dos feitos o daquela ministro de Graza e Xustiza, Mariano Ordóñez. Quen se acorda hoxe de aquel Ordóñez? Aquel señor feudal de Tui, ministro de Gracia e Justicia, inductor principal dos acontecimentos que aquí sucederon. Aquel ministro remitíalle un telegrama de condolencia ao alcalde de Tui na mesma data do enterro das víctimas. Apenadísimo e con gran amargura, recibo telegrama e dáseme cuenta sucesos Guillarei que han costado vida a pobres e inocentes paisanos por prestar oídos a predicaciones engañosas. Ruego me comunique estado de los heridos y situación en que quedan las familias de los muertos. Es preciso laborar todos por tranquilidad de espíritus y acatamiento leyes, mientras Cortes no den solución legal y justa al problema de los foros. 4 anos despois das mortes de Sobredo, en 1926 e en plena ditadura de Primo de Rivera, as Cortes aprobaron a Lei de Redención dos Foros. Pero a lei non aboliu os foros como pedían os agraristas, nin lles concedeu a propiedade da terra aos foreiros. Quen quixese ser dono da terra tiña que mercala. Se non podía facelo, quedáballe seguir traballando e pagando a renda. Pagar rendas para traballar a terra é algo que seguen facendo uns 800 caseiros históricos que aínda quedan en Galicia. O 7 de xuño de 2006, Xosé Lamas e Carme Barca tiveron que pagarlle 8.000 kilos de millo e 720 de favas á Fundación San Castor, que ten no seu padroado o arzobispo de Santiago, o alcalde compostelán e o reitor da universidade. Como a Xosé e Carme, aínda quedan 800 caseiros históricos en Galicia, que aínda seguen pagando os chamados arrendamentos históricos, a expresión actual dos contratos forais. Pero, deixando estes casos excepcionais, para que lle serviu aos labregos mercar as terras que traballaron como foreiros durante séculos? A conquista da propiedade da terra por parte dos labregos foi máis a conquista dun dereito ca dun proveito. Produciuse a finais do século XIX e no primeiro terzo do XX, cando o Estado liberal español converteu en lei o concepto napoleónico e burgués da propiedade, que deixaba desfasado o sistema foral. O que lle interesaba ao novo Estado era que os campesiños lle pagasen impostos á facenda pública e non rendas aos fidalgos. Nese contexto, os labregos convertíanse en propietarios plenos das terras que traballaran como foreiros, mercadas en moitos casos grazas ás remesas de cartos que lles mandaban os familiares emigrados. Así, a estructura agraria galega continuou caracterizada polas pequenas explotacións con múltiples parcelas e distribuídas ao redor da aldea. O que se buscaba era que cada veciño tivese un pouco de horta, de prado, de labranza e de monte, que case sempre era comunal. O noso pasado agrícola está escrito nos valados e nos marcos que dividen desde hai séculos o noso chan. Todas estas pedras foron colocadas por mans labregas para marcar e defender o que consideraban seu. Hoxe, moitos destos lindeiros delimitan terras abandonadas a monte e en moitos casos non serven máis que para dividir as cinzas que deixan cada ano os incendios forestais. Pero, pode ser este o final da historia da loita dos labregos pola propiedade da terra?